O Entroido é unha festividade que ten lugar antes do tempo de Coresma, que comprende os 40 días de preparación para a Pascua, desde o mércores de Cinza ata o Xoves Santo. É de data variable e, aínda que a súa celebración cambie segundo os países, sempre soe consistir en que a xente vaia disfrazada. O Entroido é celebrado en toda Europa dende épocas descoñecidas. Non se sabe con seguridade a súa orixe, algúns cren que vén da tradición celta, en cambio, outros pensan que o comezo desta celebración pódese encontrar no culto a Baco ou Dioniso. Coa chegada do cristianismo, esta celebración foi asimilada e cristianizada. Así, esta festa que tiña a súa orixe na despedida dos duros días de inverno mesturouse coa despedida da carne antes do período de abstinencia da Coresma. Con isto, Entroido non é o seu único nome, e aquí amosámosche os tres que se empregan para referirnos a esta festa. Todos eles teñen orixe latina e teñen en común que son unha festa que precede ao tempo da Coresma no que non se pode comer carne. Entroido ou antroido provén do latín introitus, que significa entrada ou comezo, neste caso a Coresma. Carnaval vén do italiano carnevale e este do latín carnelevare, que significa abandonar ou suprimir a carne, por ser o comezo da abstinencia da Coresma, tempo no que non se pode comer carne. Tamén fálase de etimoloxía carnevale, que significa adeus á carne. Carnes tolendas vén da frase latina Dominica ante carnes tolendas, ou sexa, domingo antes de retirar as carnes. Na antiga Roma había tres festas que se celebraban na honra dos distintos deuses, cuxos ritos e celebracións relaciónanse con noso Entroido. Nelas podemos ver características comúns como a permisividade, o desenfreo e os límites confusos entre as clases sociais. As Mamuralia celebrábanse o 14 de marzo en conmemoración de Mamurius Veturius, identificado co deus Marte que era primitivamente un deus de vexetación. De Marte ven o nome do mes de marzo, primeiro mes do ano ata a reforma do calendario levada a cabo por Xulio César. Estas celebracións corrían a cargo do colexio sacerdotal dos Salios, que danzaban percorrendo a cidade para espantar aos malos espíritos e as desgracias que amenazaban as colleitas. Cun pau azotaban e botaban da cidade a un escravo vestido cunha disfrace de peles que representaba o ano que remataba, para dar paso ao ano novo. As Lupercais tiñan lugar o 15 de febreiro, en latín Februarius, mes das purificacións. Na cova Lupercal, no outeiro do Palatino, e estaban dedicadas a Fauno Luperco, deus da fecundidade dos rabaños e protector dos mesmos fronte aos lobos. O seu nome deriva de lupus, lobo, animal que representa Fauno Luperco, e hircus, macho cabrío, un animal impuro. Esta festividade comezaba co sacrificio dunha cabra. Despois, un sacerdote tocaba a fronte dos que ían participar cun coitelo co sangue do animal e, por último, facendo unha procesión, uns sacerdotes chamados lupercos corrían espidos cunhas tiras da pel da cabra sacrificada e pegábanlle as mulleres nas mans e nas costas coa finalidade de purificalas e de propiciar a fecundidade. As Saturnais celebrábanse en honor a Saturno, deus da agricultura e da colleita, do 17 ao 23 de decembro. Con estas festas rememorábase a idade de ouro da humanidade, na que Saturno gobernaba e na que non existía diferenza entre as clases sociais e reinaba a paz e a abundancia. A festa comezaba cun sacrificio no templo de Saturno, no foro romano. A continuación celebraban un banquete público, seguido polo intercambio de agasallos e un ambiente de carnaval. O primeiro día nomeábase en cada comunidade un rei das festas, que reinaba unha semana na que se organizaban banquetes, xogos de azar que estaban prohibidos durante todo o ano e bailes que moitas veces remataban en orxías. Ademais, amos e escravos cambiaban os seus roles. O amo actuaba como escravo e o escravo como amo. Cando as festas remataban, mataban ao rei, escollido entre os condenados á morte, e todo volvía á normalidade. Das Lupercais ven hoxe a tradición do entroido galego característica de Laza e Verín, onde persoaxes como os peliqueiros e os cigarróns ábrense paso entre a multitude e péganlle con fustas de coiro. En moitos lugares celébrase o mércores de Cinza, unha cerimonia do enterro do entroido, enterro da sardiña ou ben de queima de bonecos. O meco, persoaxe do entroido que personifica esta festa e que despois é queimado publicamente, parece ser o sucesor do rei das Saturnais que, cando remataba a festividade, tamén era sacrificado.